Ti non és así, Nine. Somos amigos. Ainda podemos dar coa chave para recuperar o Green Hill e estabilizarmos os escachamundos, xuntos. Aproveitaxeste de min para conseguir o teu obxectivo. Iso non é certo. Perdoa, ex-amigo. Substituinte. Wow, pero quen é esa cousa? Es ti. Xa, pero se entorna los ollos e inclinas un chisco a cabeza ben podería ser ti. Iso é o de menos. Interponse entre nós. Logo o barremos. Que castigo! Que xa derrotei un destes. En Novo Xugo, fai memoria. Salveite eu do que había en Novo Xugo, pero agora, amáñate só. Non che está el só. Sós estamos todos. Acabouse, Nine.